vidos o preguntouiro atopandeiro 12 de novembro o auditorio de Galicia acolle a exposición alén dos xéneros esta mostra indaga sobre as prácticas feministas en Galicia eh dende os anos 90 ata a actualidade e que mellor que a súa comisaria Anxela Caramés para eh explicarnos todas as maravillas todo ese percorrido polo mundo da arte en xeral en concreto das das prácticas feministas e que falan dos xéneros pois que vir a contarnos todo Galicia se, se poda topar. Anxela benvida Ola, boa tarde. Alén dos xéneros, eh, porque, aínda que eh, a exposición indaga sobre as prácticas feministas eh, en Galicia dentro dos 90 ata a actualidade, realmente esta é a excusa para falar de moitas máis cousas, non? Sí, a ver, a idea era falar de feminismos dunha maneira amplia. Entón, bueno, queríamos, sobre todo, desbotar ese tópico de que o feminismo é unha cousa que solamente lle interesa ás mulleres, non? E queríamos ir máis alá, e por iso, nesta exposición, tamén incluímos traballos de homes que, que, bueno, que cuestionan os xéneros, que cuestionan a masculinidade ou a heteronormatividade. Eso Era... é un pouco o que, o que de primeira chama a atención, non? Porque cando, cando alguén di, ah, len dos xenos, prácticas feministas, vale, estes son 50 artistas, 50 mulleres. Pero, o, claro, o a túa fórmula xa de partida é moito máis ampla. Sí, queríamos... Xa rompes... Quería fusir es esa idea... É consecuente co título, claro. Sí, con esa idea... O sea, eh, fusir esa idea de exposicións de mulleres e eh, que soamente de, de, que tratan cuestións relativas a muller, non. Entón, bueno, pois, pues, Para min o, o o feminismo pois tamén abranse o movimento LGTBQI lesbianas, pansexuais, queer, sí. intersexuais <laughs> e todas as sexuais, assexuais, sí, sí. efectivamente últimamente reivindican sí, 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 a súa sí, presencia. Efectivamente, e no plus xa engloba todo o que poida quedar quedar <laughs> libre. Eh, esta é unha gran exposición, é unha gran exposición sobre arte contemporánea, pero ao mesmo tempo é unha exposición moi accesible. Eh, a xente entendo que está a ver. Sí, a idea era divulgar pois pues, outros imaginarios, outras prácticas sexuais, outras identidades de xénero e polo tanto, bueno, pois pues, que a xente que se achegase a ver a exposición que entendese do que estamos a falar, que non fora unha cuestión críptica ou allea a súa sensibilidade ou a súa realidade, non? E, a idea é pois, pois facer activismo tamén, non? Activismo que facelo sempre. Esta eterna pregunta de es feminista, non? Eh por lógica, calquera que teña dous dedos de frente é feminista. Sí, ou debería ser. Claro, porque ao final o único que buscas é a igualdade, a igualdade... Efectivamente, a igualdade entre homens e mulleres e tamén pois, pois a defensa e a visibilidade de outras sexualidades, non? Se isto coincidiu cando estas posicións estaban Vigo, o episodio ridículo do autobús de Asteoir. Sí. Entón, bueno, pois a idea é que que este tipo de mostras sirvan para que a xente pois entenda que que hai outras posibilidades. Eh? Bueno, afortunadamente ese autobús foi bastante repudiado, así que entendo que que a sociedade en xeral é bastante tolerante. Esta exposición nace en Vigo, non? Eh, como foi nace no marco e ven aquí a ao auditorio ou xera un proxecto conxunto nace no marco e eh, logo pois convírtese nunha coprodución co Auditorio de Galicia. Para que teña máis vida, claro, porque aí sí. hai un traballo. Por que partiches dos 90? Chámame a atención eh, por que partir dos 90 e non unha década antes, non? Porque os 80 son unha época de efervescencia na que por primeira vez empezou a tocar os temas de xénero. Sí, incluso a finais dos 70, de feito, incluso... a ver, as obras máis antiguas que de, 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 data máis antigua que hai na exposición son uns traballos de Roberto González Fernández, que pioneiro, xa non son Galicia, senón no Estado Español, a, a, hora de visibilizar bueno, pues, os colectivos gays, eh, que participa con cunhas pezas nas que pois, está retratado esa, esas primeiras manifestacións do orgullo gay en, en Estados Unidos cando el visitou San Francisco e Los Ángeles, etc. Entón, esas pezas son anteriores a, a, todo de, a os demais traballos, pero realmente durante os 80 non foi un momento no que se traballaran demasiado estas cuestións. Se no, iban normalizando na sociedade, pero nas prácticas artísticas, artísticas non. Entón, bueno, hai que chegar aos 90 para realmente empezar a, a topar máis artistas polo menos en Galicia, que traballan sobre estas cuestións. No Estado español estánse sacando a luz, traballos de finais dos 70. Como fixeche criba ou como fixeche la escolla non deses 50 artistas? Foi difícil, e quero dicir que de, de deixar claro que hai aínda máis artistas que traballan sobre estas cuestións en Galicia. Isto foi pois, unha primeira aproximación, un mapeado do estado da cuestión, ou queríamos trazar unha xenealosía das prácticas artísticas feministas en Galicia, pero como en todo comisariado hai que seleccionar. Claro. Eh bueno, pois pues, falar de certos temas e trazar un discurso que tibera unha certa cohesión, bueno, pois pues, a selección final resultou ser estos 50 artistas, pero Quedaron... insisto en que ainda hai máis e que en futuras exposicións que se fagan pois, pois aparecerán outros nomes. O bo tamén que ten de, de estar a traballar nesas décadas, non dende o 90 ata a actualidade, é que tamén os, os formatos de traballo son eh, absolutamente diferentes tamén da fotografía, esta pintura, a instalación, eh, a videocreación, eh, sí. re, eh, hai a reco, recollida de performance a través de outros formatos. Sí, claro, os formatos e as estéticas son, son amplísimas Porque recorre po pues, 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 un par de décadas non que bueno, pois pues, na arte contemporánea eclosionaron un montón de, de, de diversidade de tendencias. Eh, e tamén isto, pues, ao meu modo de ver tamén enriquece esa selección, ¿no? porque quería que fose plural tanto en estéticas como en temas. Claro. e como en xeracións. Claro, que eu estou a pensar en, en, en tres persoas, non? Eh, estaba, por exemplo, Luz de Arriba, que é unha muller no 54, está Mary Pais, que é unha rapaza que, que, que traballa nacida no 90, o sea, xusto cando comeza o, o tempo da, da exposición, ou Ana Gesto, que a me gusta moito todo o que fai Ana, nacida no 78. Claro, son tres visións eh, diferentes. Supoño que a Ana Gesto recollerá algo de alguna performance, Sí, son, bueno, en concreto son foto unhas fotoaccións. Unhas fotoaccións. Sí, e tamén... O de, o de Meri tocará algo do mundo árabe. Sí, porque, bueno, pois é o... Que onde o ela filme. traballa, e o de Luz de Arriba, por exemplo... Pois Luz é unha artista que, leva moitos anos traballando sobre cuestións de, de xénero, tamén en diferentes formatos, desde a pintura, o fotocolax, a fotografía, a acción en, en rúa, a instalación... É eh, bueno, un artista de orixe galego, pero que naceu no outro lado do, do Atlántico, como tantas familias galegas, non? De fai sí. varias décadas. E parecíame interesante incluíla porque supón un contrapunto a, bueno, pues tamén a outras artistas máis coñecidas do noso contexto. Tamén quixen incluir algúns nomes que que bueno, pois pues que resultan un pouco máis descoñecidos, nalgúns casos porque son noviñas, en outros casos aínda que levan tempo traballando, pois pues o mellor pois pues, pues non, pues non non as atopamos en con certa frecuencia, non? Estamos a falar con Anxela Caramés de Alendo Xéneros, que é a exposición que se pode ver ata o 12 de novembro no Auditorio de Galicia e que paga moito, moito a pena eh, a visita gratuita. Eh, os horarios de, de apertura son de 10 da mañá a, a 2 da tarde e de 4 a 7. Ou seja, que é un planazo para este, pra este brand a chegarse ata o Auditorio de Galicia e poder ver ese percorrido polas prácticas feministas na arte contemporánea galega den 290 ata eh, ata hoxe. Cando se está a traballar eh, o que dicía cicatrizar, facer un mapa, non? Eh o que até agora non se fixera, é facer eh, unha ubicación de como foron as prácticas feministas nas, bueno, cando se empezou a falar na na arte delas. Primero que establece o discurso e a partir de aí investigas ou vas buscando, digo que vas buscando, trazas ese ese mapa. Bueno, un pouco de todo, non? O certo é que bueno, eh, o meu tema de investigación académica ou de tese doctoral son os feminismos nas artes visuais a nivel do Estado Español co cal, bueno, eu se, xa levaba tempo eh, pois, prestando atención ao que es, acontecía aquí no contexto galego entón, realmente, cando desde o marco Iñaki Martínez Antelo convidoume a facer este proxecto Pois, bueno, que maravilla, non? Sí, sí, por iso... Que medo, polo, pola magnitude que, que ten. Pero todo un luxo poder poder ter traballado con dúas institucións pois, tan importantes no, no noso ámbito como son o marco de o auditorio. Eh. Hai pezas máis amables e hai pezas máis eh, descarnadas, non? Que nos que a metáfora eh, non existe. É eh, un discurso que, que a... Dana... Que a veces é moi necesario, eh? A veces é moi necesario eh, que a obra che colla dun xeito metafórico, non? Dos hombros che diga, isto é o que hai. Sí, a veces é necesario que, que te den como un, bueno, un, non vou dicir unha patada, pero un, como un xoc hmm. para entender certas cousas. Pero, pero bueno, por eso también quería combinar con otras propuestas un poco más, como te decías, más amables. Bueno, claro, para mí era importante que en esta exposición quedara claro este vínculo entre arte y política, ¿no? como decía Kate Millett, esta teórica feminista estadounidense de los 70, o personal y político, cocal. Bueno, pois aí hai, claro, hai moitas obras que beben bastante do movimento feminista hai, non? Hai... desa loita de feito hai tamén un apartado de documentación de colectivos feministas tamén LFTBQI A+. Plus. Eh, plus. E que isto como é agora A+, plus ao final, para que, para que ninguén se sinta discriminado non, pero que a xente di, eu de política non opino e que entón estás morto porque ao final é eh... A vida é política. Efectivamente, que todo o que nos pasa cada minuto ten que ver coa política. Ao final, e que non o que ir a ver, pois, pues, bueno... Por que se ve mal que, que, que se fale de activismo? non Porque ao final, eh, estas artistas, eh, estes artistas, ao final fan un activismo. Hmm. Por que se ve mal? Bueno, non ten por verse, no, ententes, o que verse. Non, pero entendes o que quero dicir. Non, eh, esa... esa eh, parece como que... Eh, esa pátina de activismo político na túa obra quítalle eh, valor artístico, non? Nalgúns colectivos. Sí, a ver, a veces é certo que predomina ou prevalece a intención política ou o concepto fronte á a, a formalización estética. É certo que xa desde os anos 70, cando comenzou a proliferar o que se entende por arte política, Pois, pues, bueno, foi unha crítica que se lle achacou. Pero arte política estou a pensar, o mellor unha aberración, ti que és es estudiante. Arte política é, é a familia de Carlos sí. V, de, sí. é a familia de Carlos e, sí, V. non, é, é unha matización importante tamén era arte política a arte soviética claro, do, arte, arte da década dos anos claro. 20 do século pasado. A ver, cando... Sí, vou a especificar o que quero es que dicir. Non, no, por Quero dicir arte final. reivindicativa ou claro. activista, efectivamente. ¿no? Con unha vontade de transformar o mundo, pero non como ideoloxía de partido. Non era a familia de Carlos V, era, familia, era, era dun, dun rei, o cadro de Goya, o cadro sí. de Goya que é xigante con toda aquela familia, que lo feminale é arte a político. Ver, é que realmente toda arte, bueno, arte egipcia era política, e arte romana era política. Eh, Traballabas sempre con obras xa feitas, eh, o sea, xa creadas, eh, supoño que na, nas orixes sí, en actualidade, ou hai algo feito, es para... Sí, a ver, a intención inicial era revisar o xa feito, uh -huh. Y recuperar o volver a mostrar obras, pues bueno, pues que, que digamos que se sean identificativas, ¿no? de, de estos temas que estamos a, a tratar. Pero en algunos casos, finalmente incorporamos obras novas. Eh, no voy a decir feitas a propósito para la exposición, pero que sí que a primera vez que se vieron, fue en el dos géneros, como trabajos de, de Salvador Cidrás, de Vicente Blanco, de Joan Aleo, de Chelo Mate que bueno, pois pues, nos seus casos foron obras que que realmente tiñan moito sentido que que se presentasen aquí. O que me gusta tamén moito de, de Alendo Xenos que é a exposición que se pode ver a 12 de novembro no Auditorio de Galicia, unha exposición que percorre o feminismo, eh, as prácticas feministas na arte contemporánea en Galicia en 290 ata hoxe, e, insisto no mesmo, eh, se calquera, se, se a xente crea na igualdade entre homens e mulleres, ao final todos somos feministas. Eh, o que me gusta é que xuntas... Eh, autores moi clásicos, non? Moi clásicos, tampouco son moi claixos e tampouco ninguén tan maior, non? Pero xente xa... Consagrados, consagrados. con xente moi nova, o caso de Mar non? Alguén que acaba de case de sair da... Da facultade. Da facultade. Pero, sí. bueno, unha rapaza recoñecida que, por exemplo, foi eh, galardoada nos Galicia Crea das últimas edicións. Sí, que parecía moi -me interesante mesturar profesores e profesoras da Facultade de Belas Artes con alumnos e alumnas seus, e eh, súas a verdade é que, que tratei de, de xerar ese discurso que bueno, que fora, non sei, se dicir democrático, pero o máis obxectivo posible, eh, que finalmente puderan dialogar e funcionar ben obras de, de artistas de moi diferentes idades, eh, moi diferentes formatos. Eh, bueno, esa un pouco era a intención, non? De, Bueno, pues de mezclar diferentes cuestiones. ¿Cómo caminamos por la exposición? Hay, hay un trazado. Sí, a exposición está articulada ou dividida en tres eixes temáticos que van desde a cuestión do femenino-feminista, na que se abordan pues, temas pues, clásicos da xenda feminista, como son o corpo das mulleres, a sexualidade, a menstruación, a maternidade, a violencia machista, a dicotomía entre o espacio público e privado. Parece, parece mentira que a día de hoxe, eh, aíndo dicir menstruación, non que algo natural eh, aínda levante como ampollas, sí, Si, no? sí, si, que é como un tema tabú. Absolutamente. e que... Sí. É que eu era consciente, os sea, estabas dicindo menstruación é eh, eh, algo inconsciente en min, fixo como Si, sí, de feito hai algunha persoa que me dixe, "Hai moito vermello na túa exposición entre a sangue menstrual e a sangue da, da violencia." Da violencia, claro. Bueno, é a realidade no, E non, esa primeira parte está artellada ao redor das so, prácticas so, do feminismo feminista sí, eh, tamén, bueno a pues, atención ás cuestións das problemáticas laborais das mulleres e, eh, por suposto, do rol da muller artista ¿no? na súa especificidade dentro da historia da arte como alguna reflexión que fai Sonia Touró nos seus traballos, ou Laura Piñeiro, uh -huh. ou Xero Matesanz. E logo, outro apartado que fala de, bueno, da revisión da masculinidade, entendendo pois, que, que hai, unha... Oi, hai outras masculinidades máis porosas, menos, menos duras, nas que a sensibilidade está presente. Aí, por exemplo, esta obra de Catá. Sí, aí está a obra de David Catá, porque pareceme un exemplo moi interesante, é unha artista que apropiase en certa maneira da, da estética performativa da, das artistas feministas no? con, con, as, con, bueno, con estas pezas nas que se cose persoas queridas a súa pel, uh -huh. a seus familiares a súa moza, a súa exmoza... Ex eh, e eh, tamén mm, se achega a, a, certa estética que se asocia máis a, a artistas que traballan en torno a cuestión da homosexualidade, no? a forma de traballar sobre o corpo. Sobre o co, sí. Entón, bueno, pareceme un artista que, que racha cos estereotipos, eh, que é valiente en ese sentido, non? porque máis, a, máis dos outros artistas que sí que fan unha reflexión sobre a cuestión do homoerotismo, no caso de David Cata non, non vai por aí en absoluto. E a terceira, o terceiro eixe? O terceiro eixe sería xa pois, esa pluralidade de identidades de xénero, máis lo do binarismo, da masculinidade e da feminidade, esa pluralidade de tendencias sexuais, ou, bueno, pois tamén esa reivindicación do imaginario lésbico nos traballos de LSD ou de Mónica Cabo, ou, bueno, pois nos traballos nos que Pois pues, se fala das drag kings en, en as pezas de orgía ou esta revisitación das drag queens eh, a través destas, de destes retratos de Sara Sapetti onde mulleres son maquilladas como drag queens e pues, reflexa este xogo non, esta dúbida de que é home ou muller Por que a xente lle te ten tanto medo a arte contemporánea? porque pensan que non o van entender, que está alonxado da súa vida, da súa e, cotidianidade. E o que está máis pegado a túa vida. Efectivamente, é o máis próximo, é o día a día. Está moito máis preto de, de nos. Eh, a xente nova ten un discurso, eh, hoxendía que agarro que non sexa un, un discurso lei, non digo toda a xente nova, non, minhas realizacións non me, non me acaban de, de convencer, pero sí que din o dos xéneros, está xa pasado e pega moito con esta exposición alén dos xéneros, non? máis a lo de... Sí, porque esa é a vontade non que ten alén dos xéneros pois, visibilizar e mostrar pois estes xéneros nómadas non? estes xéneros mutables e transformables que, que temos a responsabilidade e a posibilidade de cambiálos e de mudálos É un planazo, eh? un planazo para este bran eh, a chegarse ao Auditorio de Galicia e as exposicións, aparte, eh, a mí moi rabia me dá cando xente que vai a Madrid e quere ver o Museo do Prado ou calquera outro museo nun día, non? As exposicións son, son para saborealas e o mellor non te, non te chega un día, pois tens a oportunidade de cata 12 de novembro, alén dos xenos está no Auditorio de Galicia, co cal podedes achegarvos un día, outro, unha fin de semana, e, e desfrutar de, ese, de todo ese discurso, non? Eh, pero artellado dende hai dúas décadas, dende os 90 ata, ata hoxe. Pintaza, eh? Moito traballiño. Sí, moito traballo, un traballo de, de varios anos. Claro. De varios anos? Sí, sí, sí. Bueno, porque claro, está, estaría toda a túa parte investigadora xa, que tiraches sí. dela, eh, ainda que a exposición a montar, non sei en canto tempo, pero, eso, pero non quere dicir que xa non, non, non había todo un traballo, sí. un traballo previo. É que supoño que continuará. Continuará, claro que sí. sí. Non pode xero. quedar aquí. Moitas grazas. Moitas gracias por facer eh, algo que era tan necesario, facer unha, un mapa, como tiven, debuxar un mapa do que foron as prácticas feministas en Galicia en dos 90 ata, ata actualidade. Bueno, pues un prazer. Grazas, Anxela. Sí. Pois xa saben, o Auditorio de Galicia, como dicíamos, acolle a Tobindeiro 12 de novembro, alén dos xéneros. Eh, pois eso, un percorrido, un mapa, como dicía a súa comisaria, sobre, ao redor das prácticas feministas en Galicia, de dos 90 ata hoxe, pero que vai moito máis aló, que eh, indaga, que, que, que se, se formula preguntas ao redor do tan traído elevado tema do xénero. Nos marchamos, continúan, non a perdan, eso que quería dicir. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Se xa moi felices.